se os primeiros atopaban na verdade o bálsamo das horas infelices, nós, os xóvenes galegos, coñecemos moi ben o camiño que temos que percorrer. Este, noso saúdo, ten o aroma agreste da Galicia cristiá dos primeiros séculos. Vos tendes a sorte de ofrecerlle casa e hospitalidade aos peregrinos que chegan a vosa terra privilexiada por albergar unha meta dun camino que leva a alegría, o gozo a Jesús Cristo.